Dis que eran culpáveis de todas as intoleráveis e violentas mostras do rechazo da vella moradía. Dis que sí, mas sobre todo eran culpáveis de non ter medo. Seguen ali, afastados, fechados como animais despidos ante a única ollada dos seus secuestradores armados, sen lei nin defensa que os protexa. Por iso cumpre pronunciarmos os seus nomes tamén sen medo. María, Antón, Edu, Jesi, Teto, Catalina e aínda Santi, Telmo, Xosé, Miguel, para que a casa resista, venza e eles sexan rescatados. Viva Galiza Ceibe! Para enviarlles un forte abrazo solidario a 6 compañeras e compañeiros que foron detidas a semana pasada, e especialmente a Eduardo, a Teto, a Antón e a María, que hoxe están en prisón. A segunda delas é para deixarlle claro ao inimigo, ao que entrou armado nas súas casas, os encarcerou, os encapuchou e os levou a Madrid e os encarcerou, que este movimento existe por algo, existe porque este país aínda non é libre e esa é a razón de que resista. E queríamos expresar tamén hoxe, con esta convocatoria de urxencia, queríamos expresar nas rúas de Compostela, da capital, que aínda hai galegos e galegos aos que as súas armas e os seus pasamontañas non nos dan medo. 6 galegos e galegas foran detidas, incomunicadas e en virtude da inhumana lei antiterrorista, as garantías procesais básicas reservadas para as persoas detidas en cualquier estado que se di de direito foran suspendidas. Neste estado de direito que é denunciado ano tras ano polo Relator para os Direitos Humanos da ONU, por recoñecidos organismos internacionais como Human Rights ou Amnistía Internacional. Nesta democracia española que tortura e maltrata nos centros de detención e nas prisións. Fruto deste operativo, deseñado polo Ministerio do Interior, 2 centros sociais foran asaltados pola Policía Española, vulnerando a súa propia legislación, impedindo a presenza de representantes legais nos rexistros, e aínda o conxunto do movimento político e social intimidado por matóns armados e impunes. Despois de 3 días, na máis absoluta indefensón, sen poder comunicar a súa detención, sen advogado, baixo presión psicolóxica, era posta en liberdade a cidadá viguesa Cata Alonso. No entanto, Antón Santos, Eduardo Vigo, Roberto Rodríguez Teto, María Osorio e Jéssica Rodríguez continuaran incomunicados e incomunicadas nas maos de torturadores que, segundo as súas propias palabras, solo torturamos cando os portáis mal e non hacéis lo que tenéis que hacer. Estas son declaracións destes torturadores nos calabouzos da Policía Española a unha das compañeiras detidas. Segunda feira foron levados ante o Tribunal de Excepción, o templo da Santa Inquisición Española contra a disidencia política galega. Ese día, Jéssica Rodríguez ficaba en liberdade sen fianza, mais sob acusación de pertenza a organización terrorista, impóndolle comparecencias mensais. Chocante e contradictorio. Isto é máis un exemplo do dano que trataron de facer con estas detencións e con este operativo. Ao resto de compañeiros e compañeiras eralles prorrogada a incomunicación e eran ingresados en prisión. Malia a suspensión da comunicación días despois, o propio xulgado, dirixido por Eloi Velasco, está a obstaculizar a defensa dos detidos coa burda excusa de días feriados. É hoxe o día que os abogados de confianza disponibilizados por Ceibar para a súa defensa legal non conseguiran acreditacións que lle permitan visitar os presos e comezar a súa defensa integral. E iso outra vez as mostras do seu estado de direito. Aliás, 3 dos 4 militantes encarcerados nun primeiro momento na prisón de Soto del Real xa foron trasladados para Navalcarnero, Eduardo Vigo, Estremera, Roberto Rodríguez Teto, Aranjuez, Antón Santos. Para isto sí que andan lixeiros, compañeiros e compañeiras, para isto sí. Dirémolo alto e claro. Nos compañeiros e compañeiras procesadas recoñecemos homes e mulleres comprometidos con este país e con o noso pobo traballador. Militantes independentistas que fan parte de diversos e variados proxectos políticos, sociais e culturais de matriz nacional e popular. Irmãos e irmás que desde a xenerosidade e a honestidade están con moitos e moitas de nós na luita independentista, nesta luita de resistencia e dignidade nacional.
Esta operación represiva, compañeros e compañeiras, foi acompañada dunha campaña mediática infame, perversa e miserável. Neste país nunca se mostrara con tanta claridade o papel parapolicial que xogan os medios de comunicación no combate do Estado contra a disidencia política galega, situándose como ariete da represión, sendo correa de transmisión do Gabinete de Comunicación do Ministerio, banindo a presunción de inocencia dos detidos e detidas, e tratando de causar todo o dano posible a estes, as súas familias e ao movimento político. Isto é o pseudo-xornalismo no noso país, compañeros e compañeiras. Destacarmos pola súa gravidade e notoriedade un medio de comunicación público pagados cos nosos cartos, incluso cos cartos dos que foron detidos e detidas, a Radio Televisión da Galiza. Os esbirros do señor Feijóo puxeran a súa maquinaria mediática ao servizo do operativo represivo entusiasmados, indo alén do propio Ministerio con os seus comportamentos manipuladores, intoxicadores e atosigadores de persoas, de familias. Destacar tamén a dialéctica viperina empregada pola Voz de Galicia, entre outros, mentindo descaradamente. Trataran de presentar un perigo social na actividade armada da resistencia, na existencia dunha violencia defensiva que o noso povo sabio, non sitúan e moito menos entre as súas preocupacións. Acusarán de terrorismo de forma categórica todos os detidos e detidas, afirmaran atentados, falaran de masacre e, sobre todo, como bons e boas demócratas, condenaran a violencia. Mais claro, non se referían á súa propia violencia, a que partillaban neses momentos con o aparato do Estado, nen a violencia estrutural que sofremos neste país. Esa non a queren ver ou non vai con eles. As longas colas do paro, a crescente exclusión social, a situación na que se encontra ese 25% de galegos e galegas en situación no umbral da pobreza, que malviven no umbral da pobreza, ao feminicidio sangrante, a precariedade laboral e vital que suporta unha ampla maioría do noso povo, a destruición da nosa terra, dos nosos sectores productivos, da nosa lingua e cultura. Tamén nos se refere ao desmantelamento da sanidade pública, aos centos de mortes evitáveis que se producen nos postos de traballo, a emigración de millares dos nosos e das nosas, a dispersión, a negación dos nosos direitos nacionais e sociais, a represión e o cárcere que leva aparellada a luita para defender e conquistar estes direitos. Non se referen a esas e outras violencias, porque esas violencias levan un nome intocável: legalidade española. Lonxe de atemorizarnos e paralizarnos, a comunidade nacional debe continuar con o desenvolvimento dos proxectos sociais e políticos en andamento. E, sobre todo, alén de filiazóns, diferenzas e apostas estratégicas, nestes momentos duros debe mostrar firmeza solidaria. Non é admisível a indiferenza, nen existe justificación ética ou política para negar a solidariedade ante a represión, porque a solidariedade non nos exixe a asunción de liñas políticas, nen de apostas tácticas e estratégicas. Falamos de direitos e liberdades. Neste sentido, lamentamos silencios medidos, incomprensíveis e cobardes, cando non declaracións abertamente hostís e insolidarias por algúns que se din independentistas, nacionalistas ou progresistas. Amigos e amigas de Ceibar, sentímonos orgullosos de todas e todos vós, dos centos de galegos e galegas que se movilizaran e mostraran a súa solidaridade ao longo destes 10 últimos días, e encoraxámosvos a continuardes nesa actitude daqui en diante con o conxunto dos presos e presas independentistas. Declaramos a nosa solidariedade e o noso apoio incondicional aos compañeiros e compañeiras detidos: Edu, Teto, Antón, María, Jesi, Cata,
non estades sós. E insistimos e reafirmamos que lonxe de especulacións, de acusacións e de condenas estamos e estaremos ao lado das e dos patriotas galegos presos. Avante a solidariedade galega, liberdade presos independentistas, liberdade presos e presas políticas. Viva Galiza Ceibe! Viva! Viva! Con grandes letras de neón. Más machina, ¿qué pasaría? Estas palabras cocinan estos sueños que están escuchando. Los machinarios colectivos camuflando hasta causas de motivo, hasta origen de los patrón. O sistema de mercado, o techo, los polos, mangos de coproducción, controlados que manes, chocotarros que